A Xunta licita por preto de 110.000 euros a redacción do proxecto do Hospital de Día Oncomatolóxico do Hospital do Barbanza. A alcaldesa de Ribeira celebra esta nova, xa que apunta que este proxecto beneficiará a un gran número de pacientes oncolóxicos. Era unha demanda moi repetida polos usuarios do Hospital do Barbanza e a Xunta vén de dar un paso máis na súa construción. Trátase do Hospital de Día Oncohematolóxico que se levantará no complexo hospitalario da comarca. A Consellería de Sanidade anunciou onte que se publicou no portal de contratos públicos a licitación por un importe de 109.807 euros da redacción do proxecto básico e de execución de obra para a súa construción. Nova moi agardada e ben recibida pola alcaldesa de Ribeira, María San Pedro. Unha gran nova para o que é Ribeira, pero tamén para o que é toda a comarca do Barbanza, que se nutre pois dese hospital que temos na parroquia de San Martiño de Oleiros. De logo ese anuncio que no ano 24 se fixo sobre a implantación do Hospital de Día Oncomatolóxico no Hospital da Barbanza, pois era un paso moi importante, sobre todo pois para todos eses pacientes de cancro que van a poder tratarse, van a poder evitar esas viaxes ao Hospital Clínico de Santiago, pois para poder ter pois un mellor tratamento, para poder estar pois máis cerca das súas casas, para evitar esos desplazamentos, como digo. A rexedora ribeirense afirma que se trata dun servizo que ven a mellorar a calidade asistencial da veciñanza da comarca. A prestar a toda a comarca do Barbanza, especialmente pois os veciños e veciñas de Ribeira, e onte parabenizábamos efectivamente de ver como xa ese proxecto básico, ese proxecto de execución, pois están en licitación, non é un primeiro paso con esos 110.000 euros que vai a costar pois a redacción do proxecto, dende logo pois é unha promesa electoral do presidente Rueda que agora se vai ver materializada xa pois con este primeiro paso e que dende logo agardamos que os seguintes pasos veñan pois á mesma velocidade e agradecemos pois á Xunta de Galicia este compromiso co Hospital da Barbanza. Compromiso que San Pedro agradece por partida dobre, xa que este 2026 tamén se implantará a ambulancia medicalizada que terá a súa base no Hospital Comarcal. Cada 2 por 3, pois dende a Consellería de Sanidade se están anunciando pois novas ferramentas, como ben decides, para mellorar o que é a atención a todos os veciños e veciñas de Ribeira, dende logo con esa ambulancia medicalizada, que era unha moi bella demanda pois por parte da veciñanza, por parte tamén de todo o sector médico e clínico, que dende logo pois en breves vai a empezar a funcionar. Claro que hai moito que mellorar no ámbito da medicina, no ámbito sanitario, pero vemos que se están, como decimos, pois dando pasos, facendo inversións moi necesarias para que esta área sanitaria do Barbanza pois avance progresivamente, sobre todo para que o Hospital do Barbanza este moito máis servido, preste moitos máis servicios e teñan as condicións pois mellores para os pacientes que asisten ali. De cara ao 2026, San Pedro agarda que a Consellería de Sanidade poida dar cobertura a outra das grandes demandas da veciñanza. As plantillas de médicos estén completas no noso municipio, neste caso pois nos centros de saúde que temos, como de Ribeira ou de Aguiño, que nestes momentos pois teñen un baile de facultativos, non? Por baixas ou por plazas vacantes ou outros motivos, e polo tanto nos agardamos que este sexa pois un dos desexos que lle pedimos ás súas majestades e que o vindeiro ano pois teñamos todas esas plazas cubertas, que poidamos ter un servicio óptimo, porque é o que precisan, é o que queren, é un dos servicios pois básicos máis necesarios, non, para toda a veciñanza. Creo que o servicio de saúde é algo no que todos vamos unánimemente da man, no que todos queremos progresar, no que todos queremos pois que esas plazas de médicos estén cubertas ao 100%, de logo que agardamos que, aínda que sabemos que é unha problemática pois que está non só a nivel de Ribeira nin a nivel de Galicia, sino que é un problema a nivel estatal. A alcaldesa de Ribeira recordou que na última reunión que mantivo o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Camaño afondaron nas necesidades de facultativos nos ambulatorios do municipio. A Consellería coñece esa necesidade, a Consellería sabe pois do impulso que tanto a veciñanza como o Concello de Ribeira, o Goberno Municipal, están facendo para poder conquerir pois máis facultativos, e dende logo non vamos a cesar tampouco en pedilo todas as veces que faga falta. Sabemos que o xerente estuvo recentemente no noso Concello, non foi por ese tema, sino porque estuvemos preparando todo para que a UCA por fin
este día 2 de xaneiro comece a traballar xa pois baixo o paraugas do Sergas, e nesa reunión tamén pois hubo ese manifesto a Ángel Facio de que, bueno, seguimos pois poñendo todos os esforzos en que Ribeira pois conte con todos os facultativos necesarios para que a veciñanza estea ben atendida.